porque estamos aquí diante, para facernos oír, a ver si alguien nos escoita, porque solicitamos, creo que 3 veces, reunión coa conselleira, con Beatriz Mato, e a única vez que se nos recibeu foi o vicesecretario de Benestar ou de subvencións, algo así. E este home dixo que él iba a mirar a ver que era lo que estaba pasando, pero que no veían nada normal en los papeles. O señor Agustín Hernández, o señor alcalde de Santiago, pedimoslle tamén unha entrevista o día 4 de noviembre, se mal non recordo, e a día de hoxe, 25 de marzo de 2015, non nos recibeu. E o señor presidente da Xunta, creo que lle cae isto moi grande, a él, a señora Beatriz Mato. A ver, a situación vendada de que os traballadores de Rede Galega de Quioscos levan sin cobrar vai facerse a 4 meses, dende o mes de decembro, xaneiro, febreiro, e con este vai a ser o cuarto. Aparte, se lle debeda tamén a nómina do mes de Nadal. Estamos a falar de xente que pertenece a un colectivo especialmente sensible, estamos falando de xente que ten discapacidade, que cobra un salario mínimo interprofesional e que traballa en centros especiais de emprego. Estamos a falar de que a Xunta de Galicia, por eso hoxe tamén nos poñemos diante do Parlamento, está eludindo totalmente a súa responsabilidade neste conflito. A Xunta de Galicia, o ano pasado, no ano 2014, concedeu subvencións millonarias a Cogami e a Galega de Economía Social, a cambio de seguir mantendo abertos os centros especiais de emprego. A sorpresa é que no mes de outubro solicitan un concurso de acreedores voluntario, no momento en que o solicitan non adevedan eles mesmos o DIN, nunha reunión que manteñen cos representantes sindicales, que non adevedan, que non teñen ningún tipo de débeda. A partir de aí, empezan eles mesmos a crear as débedas para justificar a situación ás que están sendo sometidas os traballadores e traballadoras de Rede Galega de Quioscos. Comisións Obreiras estamos aquí apoyando a estes traballadores que levan desde o mes de outubro que se abriu un concurso de acreedores, a empresa abriu un concurso de acreedores e levan desde o mes de outubro en vilo cos seus postos de traballo. A empresa o que quería era unha rescisión total dos postos de traballo e que todos foran á calle. Estamos falando de xente con discapacidade que cobran de media 645 euros, Queremos a readmisión de todos os traballadores e, sobre todo, queremos que tanto Cogami como Galega de Economía Social, que consideramos que son grupo de empresas ao redor de Rede Galega de Quioscos, que se faga responsable desta situación tan desesperada para estas persoas. Estamos hoxe diante do Parlamento de Galicia porque consideramos que a Xunta de Galicia tamén é responsable desta situación, porque son máis de 2 millóns de pesetas, de euros, que o ano pasado recibiu Rede Galega de Quioscos e que hai que pedir responsabilidades. No mes de maio presentaron un plan de viabilidade que levaba unha suma de diñeiro considerable para que a viabilidade dos quioscos fora para adiante. No mes de outubro presentan concurso de acreedores e ese diñeiro que era para que revitalizar os quioscos non se lle piden por parte da Xunta de Galicia. Por eso hoxe estamos diante do Parlamento de Galicia para que interveña, que creemos que ten tamén facultad para poder facelo. Estamos a falar de que se lle solicitaron en distintas ocasións reunións á propia conselleira Beatriz Mato e ao alcalde, en concreto de Compostela, para que nos dixera como estaba a situación da concesión dos quioscos aquí, igual se fixo no resto das comarcas. A día de hoxe non deu ninguna resposta e o mesmo pasou que a conselleira Beatriz Mato. A día de hoxe non deu ningún tipo de resposta, co cual nos vemos obrigados ante a desidia desta señora a solicitar unha reunión o propio presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo. A día de hoxe non temos resposta.
nin a conselleira Beatriz Mato, nin o alcalde de aquí, nin o presidente da Xunta de Galicia, nin o propio Anxo Queiruga, presidente de Cogami, se interesa pola situación que están sometidos os propios traballadores e traballadoras da Rede Galega de Quioscos, posto que non teñen nin cartos para a súa propia medicación. Estamos a falar de xente que apenas cobraba o salario mínimo interprofesional, xente que se veu abocada a irse para a voltar para a casa de seus pais, xente que non pode costearse a medicación, xente que ten que ir aos comedores sociales para que lles den axuda. Os afectados de Rede Galega de Quioscos son 95 traballadores, pero estamos a falar non só dos 95 traballadores, que estamos a falar de 95 familias en toda Galicia afectadas precisamente por este conflito, posto que na maioría destes casos é o único ingreso co que contan na vivenda. A situación a que estamos, pois, é moi dura porque estamos desde diciembre sin cobrar. Por exemplo, hai xente que non tiña máis ou non entra máis sueldo na casa que o sueldo que tiñamos pequeno nesta empresa, e a verdade é que nos abocan a pedir, a andar de mendigando o que é noso en realidad, sabes? E é moi duro pensar que hai xente responsable que non dá a cara, nin se entrevista con nós, nin quere saber que é o que nos está pasando. De momento non tivemos resposta ningunha, nin por parte do xuzgado, nin por parte de Cogami, que o señor Queiruga moito se agaba e se alaba e sale nas televisións e con presidentes e con vicepresidentes, e nin siquiera ten a decencia de pedirnos a nós ou de darnos a nós, mellor dito, unha reunión. O máis extraño é que tendo tantos cartos e tantas subvencións, diga que a nosa empresa daba pérdidas. Él sabe que está mentindo máis que Judas, porque iso é unha gran mentira. A nosa empresa sempre foi solvente. Que agora a queira facer Cogami, Queiruga, Sestallo, Maite Gutiérrez e máis a señora Beatriz Mato un lastre, é algo que eu non penso permitirlle tampouco. Morrerei no intento, morrerei, pero mentras tanto que sepan que a miña morte vai encima deles. A miña e dos meus compañeiros. Eu son así de radical. Vou a pelear por o que é meu e por o que é xusto para todos, hasta o final. Moriré con as botas puestas defendendo o meu posto de traballo e o dos meus 95 compañeiros. Que o sepa o señor presidente, a señora Beatriz Mato, o señor Queiruga, o señor Sestallo, a señora Gutiérrez e o alcalde e Jesucristo se fai falta, pero que o sepan en toda España. Que vou morrer defendendo o meu posto de traballo.